Para comezar, un poema do meu libro Terraza. Apenas se deteñen. Diante da terraza van e veñen, volven, como cobras que serpean a súa flexibilidade polos campos asfaltados. Circulan e exhíbense como pavos de longa cola. Das motos, namoradas da vida como estúpidos narcisos, e dos seus propietarios e ou propietarias por amor a primeira vista, sábese que teñen vida propia. Sábese iso e pouco máis. Van e veñen, volven e pérdense, transportando enormes ou pequenos cus de moi diverso tipo e categoría. Cus temerosos, apretados, que se adiren como pegamento, cus deformes, abruptos, que sobrepasan os lindes do posible. Cus suaves e confiados, larpeiros como cans. Cus exultantes, un chisco agresivos, que menosprezan o aire que respiran por vaidosos. Cus desfeitos, maltratados, de pedramol. Cus acomplexados, en alerta. Cus recheos de por spam. Cus viaxados, cosmopolitas, abertos ao mundo. Van e veñen. Volven as motos, pérdense montadas por traseiros que se amarran aos seus lombos coa seguridade de sentir o universo baixo as nádegas con esa arrogancia impresa da velocidade. Case nunca se deteñen porque van cara a ningures. Pasan fugazmente por diante da terraza, emiten gorgolexos apresurados, ateigados de ansiedade, ou miañan erguendo o rabo e estirando o pescozo como cebras tristes e ruidosas. Escóitanse moito e apenas se deixan ver. Intúese que circulan para rachar clandestinamente o aire e alcanzar esa quimera do infinito. Agora vou ler un fragmento do meu relato como a vostede e como a min do libro Males de Cabeza. Señora Virtudes, son eu, como lle vai? Por qué? Ah, sei. Vale. Como vai todo? Xa. Ben entendo. Hai algún problema? Non. E recados? Vale, todo ben os cans? Sí. Houve algunha cousa en particular ou... Por qué? O tareco? Pero si o tareco nunca dá problemas. E logo? Pois non lle entendo por qué. Non é iso que lle quero dicir. Virtudes, pero que paréceme raro. Eu coñezo moi ben ese can. Claro que coñezo ben ese can, Virtudes. Coñezo todos os cans. Todos os meus cans. E logo? Non, xa. Ben, escoite, eu vou para aí. Cando di? Non, muller, non. Hoxe, agora. A noite? Non, Virtudes. Non, vou agora para aí. Xa estou na autoestrada. Estoulle a falar desde o coche e vou para aí. Cedo, a altura da Beiro. Estou bastante abaixo. Chego pronto. É que, a que non sabe o que me pasou? Topei un can. O que? Non, é unha cadeliña. Estaba ali diante toda triste ollando o río, danzando entre os melgas, que a debían tratar a patadas. Agora vai comigo no coche. Para aí? Aínda non. Chámase Triste. Os melgas? Non, puxenllo eu. Que lle van poñer os melgas? Nada, metina no coche e logo entrei na filla da mai preta. Claro, muller, uns peixiños, unhas frebas. Non. Tiña que resolver uns asuntos na cidade e rematei. A tardiña, espéreme a tardiña. Antes de caer o sol, estou na facenda. Claro, vaya pensando en preparar algunha cousiña para cearmos. Pois xa sabe que eu lle apreto ben na autoestrada. Tranquila, señora Virtudes, tranquila. Agora co coche chegase axiña a calquera sitio. Ai, muller, non se preocupe de se vou rápido ou a modo, se chego antes ou despois e míreme polos cans, que é o que importa.
Por certo, que lle vou levar 3 máis. 3, sí. Unha delas é triste, a que acabo de topar no porto. Os outros 2 teños apalabrados. Non sei. Unha xente que me chamou, ai virtude, se vise que Medosa é a triste, vagabundeaba polo cais, esquecida por algunha alma despiadada que a debeu abandonar a súa sorte. E Medosiña, coitada, moita malleira debeu levar, cadeliña. Como que onde imos meter máis cans? Parece mentira, virtudes. E logo eu para que a levei a vostede para aí? Para que lle dou traballo? Non me veña con esas agora. Ben sabe que nunha facenda na que collen 130 cans, collen ben 150 ou 160. Ou non? E logo, a comida? Pois a comida imos ya dando, ou teñen queixa os cans. Bastante mellor alimentados que antes están. E na miña facenda sempre han ter cariño, que é o que precisan. E logo non han ter. Claro, cariño e cuidados non lle han faltar, señora Virtudes, que teñen os meus e máis os seus. Vale, sí, Virtudiña, sí. Pero deixeme falar, muller, xa veremos, aténdame, muller. Dicíalle que xa levo comigo a triste. Pequena, é unha palleiriña. Non, muller, o de triste é porque non sacaba a fite das augas do río e porque ten os ollos mollados e saudosos. E máis agarimosa, xa verá. Había que decirlle 4 cousas a xente que non ten sentimentos e a maltratou. E esta menos mal, vostede xa ten visto como é que chegan outros cans, non si? O Pessoa, por exemplo, lembra como chegou o Pessoa, co cu reventado polos paus que lle meteran? Animaliños. Había que ver quen é máis animal, se o Pessoa ou o que lle fixo. Anda poucado. E como é que anda poucado o Pessoa, se cando marchei estaba ben animoso? Ai, virtudes, que me está a facer? Xa. Pero iso xa o sabe, señora Virtude, xa o sabe. Non lle digo que non, pero iso xa o sabía. Ben, aténdame. A ver, como vai a rubia? Xa. Non me diga. Con cal? Co Xés? Muller, o Xés é un can grande, non lle esqueza. E a ferida de lúa? Curoulle? Bueno, sendo así, lembre que mañán ten que vir visitarnos o veterinario. Chamaríao para lembrar, non é? Chámeo de novo. Xa sei, señora Virtudes. E logo para que ten aí a María das Flores, se non é para lle axudar. Para que lle pago eu a María? Pero é que as cousas tampouco lle son así. Virtudes, o que hai que facer, hai que facelo. Cal? O din? Traboulle o din? Pero onde? Pero ese can non ten por que trabar a ninguén. Ese can non traba, non é fero, señora Virtudes. O que pasa é que igual se lle meteron os ciúmes na alma, ou se cadra está precisando de máis do seu agarimo. Ben sei que é un can moi grande, pero non tiña por que lle botar a boca. Xa, pois sepáreos, xa sabe que hai cans que non poden estar xuntos. Señora Virtudes, sepáreos. Ten que facer o que ten que facer. E a ver se aprende a facer o que ten que facer. Faga o que lle digo, señora Virtudes, fágao. Agora vou ler un fragmento dun relato do meu libro Cartas de Amor. Ponta do Sol, Cabo Verde, 10 de novembro de 2001. Sé, meu amor. O volcán. Só o volcán, meu amor. El foi o único e auténtico amante clandestino. Ademais de ti, a el, o volcán, é o único que de verdade boto a faltar desde que marchei de Chaón das Caldeiras. O volcán. Só a el. Coas súas mans de lava amante, que deita a negra terra das súas entrañas atochando as nosas casas. Coa súa respiración pausada e tranquila, que por veces se axita, excitándonos e facéndonos resoprar. A él, só a él, a súa silandeira e inevitable compañía, a que día a día te vas afacendo até a adicción. A súa figura calada que se ergue cara ao ceo, enchendo o horizonte, e marcando o desesperante ritmo dos latexos do corazón desta diminuta aldea onde nacemos, medramos e morremos. Onde nacemos, medramos e morremos como os nosos pais, os nosos avós
e bisavós. Desa aldea indisociable da nosa vida, indisociable do noso amor, sé. E como aldea, ti formas parte da miña vida desde nena. Estás integrado nela como se fose algo inevitable. Os dous somos lava petrificada e arrincada do chan dese lugar onde medramos xuntos, onde enredamos xuntos, onde xuntos nos fixemos adolescentes, onde xuntos nos amamos como se fose algo predestinado polos astros e non poidese ser doutro xeito, onde tamén casamos, onde me fixeches os fillos e onde finalmente emigraches un ano despois e xa para sempre. Emigraches. Vaites coa palabra. Aínda lembro a primeira vez que a pronunciaches. Daquela, prácticamente non éramos conscientes de que o mundo continuaba máis alá de Chaon das Caldeiras. Pero ti teimaches. Todos marchan, miña veliña, dicíasme, todos marchan desta terra porque en Cabo Verde non hai máis ca miseria. E repetíalo día tras día porque querías traer cartos para casa. Sei que querías, como fan moitos os que marcharon, que ben se ve como volven, con cámaras de vídeo e esas roupas tan elegantes da Europa ou da América. E eu, lémbralo, a tua veliña non quería que marchases, ou cando menos que marchases en ela. Pero ti o puxécheste a que eu fose contigo, e o pai o púxose da tua parte. A muller está ben onde está, dicíadesme. A emigración non é lugar para mulleres. Miña nai, que en paz descanse, calaba, e o pai puñase como un lobo só coa idea de que eu puidese deixar a aldea. Así que ali quedei, eu, co neno pequechiño, coa nova rapariga xa en camiño, a que ti nunca coñeciches, e co pai, avellentado día a día, dende que se produciu a morte de miña nai, o pouco de ti marchares. Aínda era moi nova cando me fixeches o fillo. Unha rapariga demasiado nova como para intuir que a miña vida contigo ia ser un xogo de esperas desesperanzadas. Fixéchesme o fillo, casamos e logo, deixándome grávida outra vez, evaporácheste como a auga nun día de moita calor. A emigración. Pero ti, sábelo ben, non marchaches pola emigración. Rematei.